Eu chámome Manuel Buján Mella, o can chámase Tibés, xa é un veterano de guerra, vai facer 9 anos, veño a estes concursos de vez en cando, un par de veces cada ano, máis ou menos, sempre o fixo moi ben, é a primeira vez que gana un concurso así de, digamos, de renombre, e alégrome sobre todo polo can, porque lévame dado moitísimas satisfaccións. Este canciño a min lévame dado un montón de satisfaccións. O día que me falleza vou nos sentir moitísimo. E nada, a proba ben, é a primeira vez que veño aquí a Melide, teño ido por aí algúns outros, xa me clasifiquei unha vez po Campeonato de España con el, non asistín, o ano pasado tamén me clasifiquei po Gallego, tampouco non fun, e bueno, eu levo máis ben así por hobby, e bueno, nada, a proba foi moi ben, acompañou-nos o tempo, só nos veu unha chuvieira aí un pouco fuerte, e nada máis, estou moi contento, sobre todo polo Tibés, e bueno, nada máis, non teño moito máis que dicir.